Cando o meu avó era novo, ía ás mozas. Iso significaba que ía xunto dunha rapaza a pretendela para ver se chegaban a algo e se facían noivos. Daquela non había coches e as estradas eran corredoiras. E o meu avó ía en bicicleta cando a moza era de lonxe. Unha noite, de volta do Moceo e coa única luz da lúa chea e dunha lanterna, o meu avó veu cagadiño de medo, pois un lobo viña o seguindo dende a casa da rapaza. Ás veces parecía que se fora, pero volvía a aparecer de novo en todos os cruces de camiño ensinándolle os dentes en actitude desafiante. E así, ata as portadas da casa. Esta historia non vos é un conto, foi verdade.